Ela traballa, como vamos a ver aquí, traballa coas formas, traballa coas cores, traballa coa pintura, traballa co espacio, coa arquitectura e traballa desde a pintura. O que busco que o espectador interactúe dentro. Eu non espero que se entenda, porque non se pode entender todo neste mundo, pero o que sí que busco, e creo que se consigue, é que o espectador se encontre, aunque este no mismo espacio, en diferentes lugares, por dicirlo así. Entra na sala e encontrase con algo que cambia, dependendo sempre de onde se sitúe. Cando se traballa desde a pintura, desde parámetros como os que traballa Mar, relacionais, espazo, lugar, unha memoria concreta, un espírito moi crítico, realmente a pintura é completamente válida, sobre todo para seguir cuestionándonos que é a arte contemporánea e que é o que queremos facer.